Moi vos feitos Valladares. Como levades todo isto, ben? Como cambiou o conto do ano pasado este, Este ano, polo menos, podemos sentarnos todos, estar todos xuntos aquí. Mirade, eu, o ano pasado, non puiden ir, non se fixo, como tantas outras cousas que se suspenderon, pero todos os anos, por estas datas, tocamos unha reunión en Roma para facer un balance do ano eclesiástico e estas cousas. Eu este ano fui, de feito, collédenme recién chegado desa reunión. Este ano botei de menos ao cura de Portas, ao cura de Cambados. O cura de Cambados foi un home que sempre foi a todas as reunións, sempre estuvo en todos os eventos que se facían no Vaticano, en todos os sitios, e este ano non foi, botei de menos. E preguntei por ele ao cura de Portas, e xin llevo logo ao cura de Cambados, e xo ao cura de Cambados non pudo vir. Hoxe porque xogaba o Cambados juvenil. Xo xogaba o neto. Xin, se xogaba o neto, pois como calquera, vos supoño. Como paso un marro? Eu despois de ver o paso un marro, como sei cantas veces, digo para min, eu me explico a xente para que me crean que as augas, a xente e as augas. Porque isto, chegou un momento de dicirle, bueno, Moisés co seu povo, a xente, como claro, tiña que ir aquela aldea da lava enfrente, pero había que dar moita volta, había que volver a armar aquel todo, e a xente era maior, e non podía andar moito, pois chamou a un amigo des, que era contratista, e dixo que, mira, había que facer un puente aquí que teño que pasar toda esta xente. E dixo, non te preocupes, que fago eu, agora faço as obras rapidísimo, pero ben todo feito. E facemos, non sei xa está. Coño, pois como fixera así, hombre, pasaron, está pronto pasaron, chamou a un grupo de dinamiteros, viñeron, puxeron uns puntos de dinamita ali aos pilares, fundiron o puente, os que viñen detrás deles perseguindo xa non puderon vir a ningún cura. Para. Dixo, isto non o contes así porque isto non chuferei ni Dios. E dixen, eu, pois se me conto como van un libro, van a creer que non pero foi de o compañero, porque desde fai uns anos que veño estudiando a Biblia e veño dando conta de que caen en algunhas contradiccións que fan que non sexa de todo creíble cousas que nelas se contan. Por exemplo, Jesucristo cando predicaba decía creced e multiplicaos, verdad? Sin embargo, Moisés, cando baixou do monte Sinaí, que estaban os 10 mandamentos, o sexto decía non forniquedes. Pois póñanse de acordo, señor. Como crecemos e nos multiplicamos se non fornicamos? Ou Adán e Eva. Como explicamos o de Adán e Eva? Hai pruebas científicas bastante ben demostradas que din que descendemos do mono. Pois ben, segundo as Escrituras, descendemos de nosos primeiros pais, Adán e Eva. Adán e Eva inicialmente tiveron dous fillos, Caín e Abel. Todos sabemos o que pasou con Caín e Abel. A morte de Abel tiveron outro fillo que lle chamaron Set. Por tanto, quedaron Caín e Set. Dous homens. Alguén me quer explicar onde coño soleu tanto de potente? Mirou para o seu primo e dixo, ya, Manuel, teño un problema grandísimo comigo ahora mismo. E logo dixo, mira, entre os nervios que viaxen, que todo isto é novo para min, é que teño un medo que nin diola, eu teño unha descomposición tremenda, casi como da cereixas. E dixo, tranquilo, hombre, es que aquí en Madrid non hai problema. E logo dixo, mira, tires aquelas escaleiras que hai ali, vexo. E subes aquelas escaleiras para arriba, non hai unha porta. Abres aquela porta, e hai un burato no chao, era unha placa turca daquelas que había antes. E ali faz o que tenes que facer. Arrancou un monte, meteu-se pelas escaleiras para arriba, subeu para arriba, mangado das escaleiras co furo que levaba e había dúas portas, unha máis pequena que a outra, pero entón non se fijou, e logo deu a porta, entrou para dentro. Evidentemente había un burato no chao, e chegou ali e fixo un alto. Cando baixou para baixo, estaba todo o día debaixo das mesas. Meteu-se debaixo da mesa onde o seu primo, e dixo, Manuel, logo o que hai que facer. E dixo, o que hai que facer, me cago no Dios que te fixo que agaches no burato dentro da dela. Eu cando vim o chan movéndose tan rápido pensei, eu se salto, e no aire, e
Empeza a correr moi rápido, moi rápido, moi rápido. Pois tan pronto toco o chan, eu sigo correndo, despois xa paro, No, non pasa eso. Non sei se viches alguna vez estes vídeos que hai por internet de xente caendo e levando golpes, estes que están nos gimnasios que ponen a cinta de correr a máxima velocidade e queren saltar arriba dela e seguir correndo. Bueno, pois saltar dunha furgoneta é máis ou menos eso, só que hai que cambiar a cinta por asfalto. A mí na mano tocou un pé no chan, empecé a dar 300 voltas derecha, empecé a dar voltas no aire, dei máis voltas eu co apuntador de luz. Veña voltas, a xente que estaba ali grabando co teléfono, algunha pregunta que botaba máis a cabeza. Esa dar espectáculo non é dar espectáculo. É espectacular, pero claro, son un espectáculo distinto, non é o mismo saltar unha furgoneta que eu facer aquí un monólogo. Eu, a verdad, non sabía moi ben que contar, non dixen, esta xente non decide nada, a ver que lle vas contar, e decidí contar a miña vida. E así xa, cando marchedes, pois xa me conocedes algo mellor, xa decides. É normal, porque eu nacín aos 13 meses. 13 mesino. Dache a risa, a miña nai non fixo tanta gracia. 13 mesinos, os médicos non daban crédito, os médicos andaban todos de un lado para outro e dicían como é posible que está programado para nacer no mes 9, nos faga esperar hasta o mes 3. Está para o mes 9, non podemos estar aquí esperando a que queiran nacer ou non. Ai, sí, de acuerdo. Pero eu levo esperando por unha resonancia desde 2017 e a mí non se me queixan tanto. A mí non se me queixan tanto, por eso que aquí as queixas é según convén, ainda que, bueno, neste caso casi tiñan razón os médicos, porque, a ver, 4 meses de máis para un embarazo é bastante. Mirade como fun eu xa toda a vida que non me gustou madrugar nin antes de nacer. A mí dixeron, o mes pasado dixeron que se podía levar as actividades, que non tiña que non levar, sí, sin problema. Cuidado, Cuidado coa retirada que ten a semana no meu sobrinho, Ten a semana máis ocupada no meu sobrinho que a panorama menor. Atención, o lunes piscina, o martes, fútbol, o miércoles, acordeón, o jueves, taekwondo, o viernes, piscina outra vez, creo que veas hasta o carallo andar con a paz para un lado de todo. Estei 2 pares de zapatos esa semana. E a mitad das pernas llevaron para nada, joder, porque, a ver, o acordeón, a canta xente que conocedes vos que toca o acordeón. O da quebritiña, o de treixadura, é o meu sobrinho. Non podo rapaz tocar unha flauta, unha pandereta, algo cómodo de levar. Non. O neno que toca o acordeón xa está aquí a mona para andar carxando o acordeón por nada por que ten este ombro desfeito do carallo do acordeón. Se dá gana de arrancar a televisión e tirar pola ventana. A miña casa non tuvo que vir Super Nani. Non tuvo que vir porque eu vi este programa con miña nai, este programa estaba cando eu tiña 10 ou 11 anos. E eu, polos comentarios que iba facendo miña nai, xa non facía falta Super Nani ningún. Ao mellor vía salir un rapaciño 4 anos, miña nai puñalle para xantar croqueta. Bueno, como se puñía, non lle gustaban como a que viña comigo no colegio. Ulla as croquetas, tiraba contra as ventanas, o plato contra a televisión, chamáballe puta, Ana, chamáballe de Cris. E claro, miña nai ve isto, dicía miña nai, había ser fillo meu. Había ser fillo meu. Había ser fillo meu que se notamos esas croquetas a comer especial, o comes que vai parar de comer as croquetas. Eu ali, do lado de miña nai. Eu pensando, bueno, mañá a hora de xantar, vou comer, hasta o terleiro de mesa vou comer mañá a hora de xantar. Cuidado, cuidado. Miña nai era esta clase de xente que fala que a televisión non berraba as rapazas de Super Nani, falaba que era telenovela. A mellor chegaba da telenovela e dicía: nunca debiste volver al rancho Las Flores, Rosalinda. Ahora vas a ver lo que es bueno. E dille miña nai, sí, que se mala como a sarra. E chega onda voz con as damas dentro do estrés e dice: no, mira, pero non te vendes. É normal que se asuste, a señora está acostumbrada a ter unha persona, estamos falando dun triple de clientes que son de clientes. Entonces te dice, buenas, he dicho, ¿qué? Buenas, ¿qué? Buenas, ¿qué? Merda, a señora dice que está sorda pero cambio con menos más, vacílate como que. Ten máis anos que a playa dos catedrales, sordas, non vecinas, Non bar, outra cousa elemental dos bares son as partidas de cartas, generalmente de tutti. Unha partida de tutti composta de 5 personas.
Canto xogando ou mirando. O que mira normalmente é porque nadie quere xogar con ele. Por repunando ou por o que sea, nadie quere xogar con ele. A daquela que vai, comenta a partida. Cando había a Champions na gallega estaba Terio Carrera, pois cando hai a partida tuya ten que haber un que comenta. Entonces, onde se pon? Ponse así, de brazos cruzados, detrás dun deles. Normalmente ponse detrás do que non quixo xogar con ele, sabes? Para poderlle aparecer en chao. Entón, os van xogando, vai dicindo, xoga, tres, xoga, tres. Dime se me xogar. Arrastra, joga co compañero, coño, está de parada e cagata na. Hai uns barros nestas partidas que poñen pánico, e menos mal que digo tú está calado. Se non me quero imaginar como se dice. Outra cosa que se vai facer ao bar que é ver o fútbol. Por exemplo, bueno, ver o fútbol. Basta emborrachar co fútbol de fondo, porque para o fútbol non atende nada. Eu cada vez... De moito sopesar, porque non sabemos como estaba a xente, nin como viña, pero vendo todo este auditorio, como está este cheo e este éxito, pois sabemos que estades aí e que podemos seguir contando con vos. Pero sí, aquí tengo frente, tens que poñer outra directiva, porque esta directiva creo que xa deu o que tiña que dar. Son 15 anos os que levamos algúns de nós, e xa chega un momento que tamén outra xente, e isto é voluntario, e o voluntariado ten que existir.